Vamos a empezar ya. Sí. ¿Qué? ¿Quieres el orden de casa? Tengo esto aquí, si quieres. Ok, genial. Bueno, iniciamos la sesión do pleno convocado para o 2 de xuño de 2026. O primeiro punto do día que temos que debatir é a aprobación da acta da sesión anterior. Se alguén quere facer alguna aclaración sobre a mesma. No. Ben, pois logo vamos a votar a aprobación da acta da sesión anterior de 27 de 3 de 2026. Votos a favor? Abstencións? Votos a favor do Partido Socialista e o BNG e abstención do Partido Popular. Temos que debatir agora dous puntos que quero propoñerlles a posibilidade de debate conxunto, que son o expediente 423 de 2026 e o expediente 712 de 2026, que tratan sobre a modificación puntual do artículo 10 e 11 do Regulamento de Réximen Interior do Viveiro de Empresas do Concello de Silleda e a modificación do acordo regulador do precio público do viveiro de empresas. Alguén ten algún inconveniente por debatilos conxuntamente? Pois abrimos o turno de debate. Ten a palabra Estefanía Taín, Concelleira de Promoción Económica. Hola, bo día a todos. Traemos a modificación puntual dos artigos 10 e 11 do Regulamento do Réxime Interior do Viveiro de Empresas, que era a finalidade de adaptar o seu funcionamento ás necesidades actuais, mellorar o aproveitamento dos espazos dispoñibles e ofrecer unha maior flexibilidade ás persoas e usuarias. O obxectivo desta modificación era garantir que o viveiro de empresas continúe sendo unha ferramenta útil para impulsar a creación, a consolidación e o desenvolvemento da actividade económica no noso municipio, evitando ao mesmo tempo que existen instalacións municipais infrautilizadas. E tamén traemos a modificación do acordo regulador do precio do viveiro de empresas para dar cobertura a estes novos supostos contemplados. En concreto, esta actualización afectará as persoas traballadoras autónomas e as empresas xa constituídas con máis de 2 anos de antigüedade e as empresas que teñan esgotado o período máximo de permanencia no viveiro de empresas, que hasta o momento era de 2 anos máis 1 ano de prórroga, en total 3. Con esta medida búscase compatibilizar os dous obxectivos fundamentais, que era seguir apoiando as empresas de recente creación e, por outra, tamén facer que máis xente teña acceso a estas instalacións do viveiro de empresas para favorecer a existencia de oficinas baleiras e que se poidan ocupar todos os espazos dispoñibles. Neste sentido, nos precios mantense os precios actuais do réxime bonificado destinado a esas empresas de nova creación, que se tratan dunhas tarifas que oscilan entre o 1,70 e os 2,35 euros por metro cadrado, claramente por debaixo dos prezos de mercado, xa que a súa finalidade non é recaudatoria, senón o propio apoio ao emprendemento. E para determinar a nova tarifa, realizouse un análisis dos prezos existentes no mercado inmobiliario de Silleda, que, aínda que a oferta destas oficinas de dimensións semellantes ás do viveiro é limitada,
os datos sociódos sitúan o precio alrededor dos 5 euros por metro cuadrado. Hai que sinalar, ademais, que os espazos do viveiro de empresas dispoñen dunha serie de servicios e infraestructuras que incrementan o seu valor e que non están incluídas no precio, como é a auga, a calefacción, a conexión a internet, a limpeza ou o mantenimento. Por este motivo, consideramos axeitado establecer para estes supostos excepcionais unha tarifa de 5 euros por metro cadrado, que segue sendo un importe que continúa sendo competitivo respecto ao mercado e permite manter o atractivo das instalacións. A modificación deste precio permite seguir cumprindo coa finalidade do viveiro de empresas, apoiando o tecido empresarial local, ao mesmo tempo que favorece unha utilización máis eficiente dos recursos públicos e unha maior ocupación dos espazos disponibles. Moi ben, abrimos o primeiro turno de intervencións para o Partido Popular, sin antes mencionar que agradecer as aportacións que foron facendo os dos grupos nas xuntas de voceiros para poder elaborar estes dos documentos. Sí, bueno, nos en relación con estas modificacións que se veñen por segunda vez, precisamente por non haberlas traído antes, porque non veñan suficientemente traballadas, como xa denunciamos en distintas ocasións con moitas cousas que se traen ao pleno, o que si vemos, sobre todo en relación cos precios públicos establecidos para estas oficinas, sobre todo nestas segunda tipoloxía, que para a xente que xa non é iniciadora dunha actividade, sino que xa teñen unha certa trayectoria consolidada, vemos que ainda así siguen sendo deficitarias, co cual entendemos que isto debe de irse adaptando hasta que realmente cubran o valor, sobre todo como decíamos no anterior pleno, para evitar unha competencia desleal frente a outros operadores que haxa no Concello e, sobre todo, para non incentivar tamén que isto sexa un refuxio que moitas veces, como decíamos, cando estén todas ocupadas, poda ser un atranco para a xente que empeza a súa actividade e que pensa que o mellor eses espacios non están valeiros. Por iso, si solicitamos que dende o Concello e dende o Grupo de Goberno se faga un esforzo especial para visibilizar esta situación cando haxa oficinas cubertas que non sean por xente que inicia esa primeira actividade, que se fagan campañas para decir que hai espacios valeiros e que poden ser solicitados, a pesar de que pode aparecer que hai outra xente que ten un mellor dereito que está utilizando. Por lo tanto, entendemos que isto debe de ser unha actividade que debe sufrir un reforzo por parte do Concello, precisamente para evitar que esas oficinas que estén utilizadas por xente que xa ten iniciada ou que xa ten consolidada a súa trayectoria non sexa un atranco para ese fin inicial, fin primordial, que é axudar a xente que inician os seus proxectos. Por lo tanto, esperemos que se teña en consideración, que se fagan ese tipo de campañas de información e, sobre todo, que se fagan campañas dicindo que existen espacios a disposición dos novos emprendedores, inda que estén ocupados por xente nese momento. Por parte do BNG. Nós estamos de acordo en que pasados eses 3 anos existindo un espazo disponible, se algunha empresa decide quedarse, que se lle cobre un importe máis aproximado que viría sendo o aluguer de mercado. En todo caso, nós aquí o único que queremos chamar a atención é que a rapidez coa que se colleu esta idea do Partido Popular, que en 2 meses xa está analizada, xa vai ser aprobada, non como a baixada do IBI que seguimos esperando, xa se prometeu leválo o ano pasado, e oxalá tiveran a mesma presa para outras propostas que propoñemos dende o noso grupo que foron aprobadas neste pleno e non só foran tan rápidos cando se trata de subir as tasas. Ben, por parte do Partido Socialista. Sí, a ver, as modificacións que levamos a cabo para sempre ocupar espacios vacíos no viveiro de empresas por empresas que xa teñan máis de 2 anos de creación e por empresas que teñan que pasen os máis de 3 anos desde que están ali, pero sempre van ter o primeiro acceso a xente que este creando a súa empresa. Para iso é o viveiro e para iso se fixo esta modificación, é para que sempre que haxa espacios vacíos esa xente as poida utilizar, pero os que van ter o principal acceso é os emprendedores e a xente que estea creando a súa propia empresa desde cero.
Partido Popular. Sí, nos sabemos e somos conscientes de que eso así, pero que decimos e insistimos en que o que se debe facer é unha campaña de visibilización que, inda que eses espacios estén ocupados cando haxa xente pois que non corresponde a eses emprendedores, a xente que inicia a súa actividade e que, polo tanto, teñen a obligación de ceder esas oficinas para as novas persoas que desexen incorporarse e que estén iniciando a actividade, que se faga esa campaña de sensibilización, porque senón, ao final, se o que vemos é que hai 5 oficinas e as 5 oficinas están cheas, hai moita xente que pode pensar que realmente non hai ninguna disponible para esa inicio de actividade. Por lo tanto, cando se dé esa situación, o que hai que facer pois, esa labor de publicitando que realmente pois, hai unha oficina, 2 oficinas que están aínda a disposición dos emprendedores, sobre todo para facilitar pois eso, que non haxa xente que pense que esa non ten dereito porque hai outro grupo que en principio non é prioritario para os fins que se crean no viveiro de empresas. Nos esperamos que se faga isto e, sobre todo, que se sigan facendo pois, determinadas campañas para que haxa unha maior utilización por parte do viveiro de empresa, do tecido empresarial de Silleda, para que se vayan aumentando pois, a oferta pois, das actividades que se fan ali e, sobre todo, servicios a ofertar a toda a comunidade e que se vaya ampliando, xa que xa no seu momento partía esta instalación como unha primeira fase que iba a ser ampliada. Levamos moitos anos xa con viveiro consolidado e, sin embargo, todavía non se fixo esa ampliación que se prometera no seu inicio os empresarios. Por lo tanto, como decimos, está ben que se utilicen os espacios, que esos espacios non queden infrautilizados ou que queden vacíos e que, por lo tanto, mientras esa situación podan ser utilizados, pero sí publicitando de maneira explícita que, ainda que poda parecer que hai espacios, pois publicitar cantos espacios quedan libres para o seu uso, ben fora do propio viveiro de empresas ou ben mediante campañas por parte do Concello. Por parte do BNG. Ben, pois rematamos o debate. Non sen antes explicarlles 2 cousas. Por unha parte, o tema coincidimos totalmente co tema da campaña. De feito, facemos campañas permanentemente para que a xente poda acudir ao viveiro e poda estar así, e o enfoque que lle está dando pois, é axeitado para que ninguén se poda levar a idea de que está ocupado e que non poden utilizarse. Como ben decía a concelleira Taín, a nosa prioridade son sempre os emprendedores e, por suposto, terán eles prioridade para calquera actividade. En todo caso, no tocante á fase de ampliación, indicarlle que neste momento tanto a Asociación de Empresarios conta con un despacho propio como que se está utilizando permanentemente a aula a salón de usos múltiples por parte de empresas, sin que exista hasta o momento pois, necesidade de máis espacios nin de máis zonas, porque non hai un colapso de utilización. En todo caso, evidentemente, no momento en que isto sea así, pois teremos que tomar as medidas adecuadas para poder ampliar todavía máis esas zonas para demás. E despois, nada máis. Votos a favor da proposta. Perdón. Non. Votamos primeiro o reglamento e despois a petición. Sí, vamos a aclararlo ben. Vamos a facer, primeiro, para que quede claro, en primeiro lugar, a votación do expediente 423/2026 de modificación puntual dos artículos 10 e 11 do Regulamento de Réximen Interior de Viveiro de Empresas do Concello de Silleda. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. O expediente 712/2026, modificación do acordo regulador do precio público de viveiro de empresas. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é o expediente 626/2026 de modificación do cadro de personal funcionario. Ten a palabra para tratar este asunto a teniente da alcaldesa e delegada de personal Mónica González Conde. Ben, pois, bo día a todas e a todos. Neste punto que traemos hoxe ao pleno, pois, tratamos de modificar o cadro de persoal do Concello de Silleda para incorporar 3 prazas que, se ben figuran na relación de postos de traballo na RPT do Concello, pois non están recollidas nese cadro de persoal. Falamos concretamente dunha praza de técnico ou técnica de medio ambiente do grupo A2,
unha praza de conserxe limpador ou limpadora da categoría agrupación profesional e tamén unha praza de auxiliar de biblioteca do grupo C1. Son postos que se corresponden coas necesidades reais que temos a hora de planificar o que é a plantilla municipal e que tamén é unha modificación a que traemos hoxe necesaria para avanzar na que será a oferta pública de emprego do ano 2026. Unha oferta pública de emprego que, como xa se lles comentou nas últimas semanas nesas xuntas de voceiros que tivemos, inclúe un total de 6 prazas por quenda libre. Ademais destas 3 que acabo de mencionar, esa oferta pública de emprego para este ano suma as prazas de outra praza de axente de policía local, arquitecto ou arquitecta técnica e un funcionario ou funcionaria como limpador para o servicio de limpieza de edificios públicos. Comentar tamén que esta modificación que hoxe traemos conta cos informes favorables e que, ademais, foi abordada, ou igual que a oferta pública de emprego, na mesa de negociación cos representantes sindicais e os representantes dos traballadores e traballadoras deste Concello nunha xuntanza que mantivemos o pasado día 14 de maio. Por parte do Partido Popular, primeira quenda. Sí, bueno, nos en relación con esta oferta pública de emprego entendemos que é necesario cubrir estas vacantes que ahora mismo hai no Concello. Sí que hai servicios que vemos que cada vez están, ou que levan xa durante bastante tempo, sufrindo un retraso importante na tramitación e realmente unha carga de traballo moi importante que non se acaba de cubrir e, por lo tanto, sobre todo no servicio de urbanismo, que ten unha carga bastante importante, si entendemos que hai plazas que se poderían tamén crear ou plazas que están vacantes dentro da RPT e que poderían axudar moito a que os veciños tuveran unha mellor resposta cando veñen a facer determinadas solicitudes. Por lo tanto, entendemos que esta é necesaria, pero tamén vemos que hai moitas máis carencias que non se acaban de cubrir dentro do goberno local e entendemos que é necesario proceder á súa cobertura para que os veciños teñan unha resposta aceitada ás solicitudes e que non se demoren anos e anos con determinadas xestións, porque ao final o que fan é que moitas veces moitos proxectos non acaben saindo adiante. Por parte do BNG. Comprendemos a necesidade de cubrir estas vacantes e incorporar máis persoal para os labores do día a día aquí no Concello, pero tamén vemos que no artigo 90 da Lei de Bases de Réxime Local di que se lle corresponde á Corporación a través do orzamento aprobar anualmente o cadro de persoal. Nos aquí o Goberno trouxo o noso cadro de persoal pero sin orzamento, porque o orzamento aquí en Silleda vaise modificando así por fascículos e cando precisa unha modificación de crédito, pois aquí a traen, en lugar de negociar un orzamento ano por ano, que sexa completo, para poder debater entre todos as prioridades. E despois, cando traen estas modificacións do orzamento, pídesenos a nós, ao resto da corporación, ter responsabilidade, cando a responsabilidade é de vostedes e de facer un orzamento. Pero, bueno, xa sabemos que iso é o seu tipo de diálogo. Por parte do Partido Socialista. Ben, voulle a resposta ao primeiro Partido Popular. Estou de acordo con que estamos de acordo que fan falta seguir cubrindo plazas. Falaba vostede de urbanismo, precisamente na oferta pública de emprego figura esa praza de arquitecto técnico e estamos, ademais, co proceso para contar con un enxeñeiro ou enxeñeira que está agora mesmo en marcha. Xa houve un primeiro examen e que volvemos a intentalo por segunda vez, porque, como sabe, da primeira quedou deserto por distintas cuestións. Estamos tamén con outros procedementos en marcha. Esta mesma semana remata o prazo desa convocatoria para 2 persoas como auxiliares do SAF, que serán persoal laboral fixo. Temos tamén en marcha o proceso para outra persoa do servizo de augas e creo que se vai a incorporar tamén o vindeiro mes que ven ese axente da Policía Local co proceso que fixemos o ano pasado a través da GAS e que vamos a volver a facer con esta praza que figura na oferta.
E ao BNG, bueno, dicirlle que evidentemente sí que está ligado ao cadro de persoal, pero creo que son dúas cousas, están mesturando dúas cousas distintas, non? O que é o orzamento coas necesidades que temos na plantilla agora mesmo. Como ben saben ou deberían de saber, pois nos vindeiros anos vai haber unha serie de xubilacións que afectan a servicios que son básicos e esenciais para atender a cidadanía, e o que estamos facendo hoxe precisamente pois é iso, formalizar esa necesidade que temos para poder sacar adiante unha oferta pública de emprego que vai a salir este ano e que vamos a seguir completando con esas prazas que nos quedan de anos anteriores. Tamén se acaba de incorporar fai mes e medio unha persoa como traballadora social, unha funcionaria máis ao Departamento de Benestar, que é un departamento que é clave neste Concello igual que o resto. Por parte do Partido Popular? Bueno, sabemos que vai dentro da oferta, tamén sabemos que eses procedementos as iniciaron tamén o ano pasado, o ano anterior, e realmente o que estamos vendo son continuas sustitucións e que cada persona que ven a eses departamentos acaba marchando. Terán que pensar que é o que está pasando neses departamentos, que é o que pasa con este goberno que fai que determinados técnicos teñan que marcharse ou que decidan marcharse a outros concellos. Por lo tanto, son cuestións nas que realmente estamos vendo que pasa ano tras ano, moitas veces por determinadas cuestións ou incidencias na tramitación de algúns expedientes que son difíciles de asumir para algúns técnicos, sobre todo o que estamos vendo que tamén moitas veces as condicións que se ofertan non son as máis axeitadas, nin siquiera son interesantes para a xente que se pretende cubrir. Por lo tanto, ao final entendemos que se debe facer un esforzo, porque realmente quen sufre ao final esta situación son todos os veciños de Silleda. Sin embargo, como decimos, non se está facendo, e cada vez que se inicia un procedimento para esta contratación, ao final estamos no punto de partida, como ben di, novamente volvendo a sacar estas plazas. Por lo tanto, esperemos que non se volva a repetir e que realmente se podan cubrir estes postos por ben dos veciños. Por parte do BNG? Volvemos a deixar claro que concordamos ca necesidade de ofertar estas prazas, pero simplemente nos referimos ao que di exactamente a lei que lle corresponde á corporación a través do orzamento aprobar anualmente o cadro de persoal. Creo que as dúas cousas están totalmente ligadas. Por parte do Partido Socialista? Eu simplemente dicir que creo que o tema está suficientemente debatido e, bueno, o voceiro do Partido Popular non sei vostede a que técnicos se refire que marchan, hasta onde eu sei, hasta os datos que ten este goberno, agora mesmo hai só 2 excedencias voluntarias de persoas que decidiron irse a concellos seguramente que están máis próximos á súa residencia habitual, e pola nosa parte non temos ningunha constancia de que haxa outros motivos polos que os técnicos decidan marchar. E respecto á oferta que non se presenta xente, bueno, pois será que tamén hai poucos licenciados ou hai nas categorías que sacamos ou hai máis oferta que lles parece máis atractiva noutros lados. Evidentemente, nós vamos a seguir traballando por cubrir esas prazas e, como dixen antes, temos en marcha varios procesos. Vamos a sacar agora xa de inmediato esta oferta pública de emprego do ano 2026, porque, como dixen antes, vai haber nos vindeiros meses distintas xubilacións, e o que temos que facer é seguir traballando para que este Concello siga funcionando e que este Concello siga dando resposta ás necesidades dos veciños e veciñas, que é o que nos ten que interesar. Totalmente de acordo co que acaba de dicir a concelleira. Sempre quería engadir que non se pode facer acusacións en falso con frases tan dilapidarias como que a xente se marcha porque temos expedientes difíciles de asumir. Eu creo que ten que medir un poquinho as palabras que di, porque son unha falsidade e non cabe en este debate. E respecto á falta de transparencia a hora de negociar un orzamento, negociar e chegar a acordos. O que non é normal é chegar a acordos e despois de negociar e chegar a votación e votar en contra do acordado. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Vamos ao punto número 5, expediente 34/2026, de bonificación ou exención tributaria en relación ao IBI. Ten a palabra a concelleira delegada da área de Medio Rural, Asunción García.
Ola, o que traemos hoxe a pleno é a renovación anual das bonificaciones do IBI para as explotaciones agrarias, gandeiras e forestais do noso concello. Non é unha medida nova ni excepcional, é unha liña de apoio ao sector primario que Silleda ven aplicando desde o ano 2017, despois da modificación da ordenanza aprobada en el 2016. De feito, Silleda foi o primeiro concello de Galicia en aplicar esta bonificación, con resposta á revisión catastral que obrigou a dar de alta no IBE a moitas construcións vinculadas a explotacións, granjas, naves, galpóns, hibernadoiros ou instalacións necesarias para a actividade agraria. O acordo consiste en declarar de especial interés ou utilidade pública municipal estas explotacións, precisamente polo seu peso social, económico e de mantemento do emprego no rural, e aplicarlles a bonificación que recolle a ordenanza. Con carácter xeral, o 95% da parte da cota do IBI corresponde a construcións rústicas indispensables para a actividade, e o 50% nos casos nos que o catastro mantén unha única unidade, a vivenda e a parte agropecuaria. Isto é exactamente o que recolle a proposta que se leva a pleno. Estamos falando dunha medida consolidada que leva xa desde 10 exercicios de aplicación práctica, contando desde a súa entrada en vigor no 2017 hasta esta 2026, e que nos últimos anos supuso a tramitación de arredor de 300 solicitudes por anualidade. A idea é sinxela. Se o sector primario é estratégico para a Silleda, tamén ten que ter un acompañamento fiscal xusto por parte do Concello. Partido Popular. Sí, bueno, nos, en relación con esta medida de clara nosa proposta desde que se aprobou, gustaríanos pois, que a concelleira nos respostase que traballos se foron facendo, que se foron levando a cabo precisamente para evitar as eivas que ten a ordenanza, sobre todo en relación con esa bonificación de un modo xenérico do 50%, cando se están bonificando conceptos que non se permiten bonificar por parte da normativa fiscal. Sobre todo gustaríamos tamén saber, pois, porque realmente vemos na proposta que se nos trae un listado cas bonificacións de urbana, cas bonificacións de rústica, cas novas altas, pero non acabamos de ver exactamente cantas propostas se plantexaron e cantas delas quedaron pois excluídas, se é que quedou algunha excluída en relación cas solicitudes presentadas. Por lo tanto, gustaríanos que nos aclarase estes dous extremos e que nos dixese, no caso das excluídas, por que quedaron excluídas e tamén pois, en relación pois, con esta cuestión da ordenanza pois, que se le ha feito nos últimos anos para intentar salvar ese problema. Bloque Nacionalista Galego. Non temos moito que dicir a estas bonificacións, simplemente dicir que falando de acompañamento fiscal xusto, como dicía aquí a concelleira, nós o ano pasado fixemos unha proposta para bonificar aquelas vivendas do rural que non contaban con servizos básicos consolidados, algo que a lei permite, que xa en moitos concellos se fai e ainda estamos á espera de que se tome en conta, pero bueno, entendemos que se non é unha proposta do Partido Popular, pois igual temos que seguir esperando. Asociación García. Vou contestar eu, porque a verdade é que a Sun se pon un pouco nerviosa falando no pleno. E nos pedimos sempre que fale, porque a mí me gusta moito que os concelleiros defendan as súas posicións. Pero vou facer eu esta vez para contestar. Que se fixo? Pois, mire, se fixeron varias cuestións. A primeira delas é intentar facilitarlle a tramitación aos titulares das explotacións, de maneira que se lle redujo moitísimo a carga burocrática que tiñan que facer. Que esta ordenanza necesita unha revisión máis a fondo? Seguramente sí. O que xa que está funcionando moi ben e realmente non temos maior complicación con ela.
En cantas as propostas se plantexaron, pois novas non recordo o número exactamente, o único que sí recordo é que quedou solamente unha excluída por presentar a documentación fora de plazo. En todo caso, daremos ya información máis en detalle do número exacto das que son novas deste ano, porque tamén, igual, non sei se Asun o conoce, pero o descoñece neste momento. Turno. Sí, bueno, nos, en relación con esta cuestión, hai unha cuestión fiscal que se leva dicindo desde o momento que se aprobou a propia ordenanza, que sigue pendiente, con un informe contrario de intervención en relación con como se plantexaba esa redacción. Por lo tanto, parecenos moi ben que se reduzca a carga burocrática, que se reduzcan esas cuestións, pero volvemos o de sempre, durante todos estes anos, e vemos que se sigue sin facer absolutamente nada, co risco que eso supón para a xente que está aplicando esas bonificacións e co risco que teñen de ter que reintegralas. Por lo tanto, entendemos que non é o mellor para os veciños que fan esas solicitudes e parecenos unha irresponsabilidade por parte do Concello que se siga mantendo a ordenanza deste xeito. En relación, bueno, co que decía a voceira do bloque, recordarlle que as bonificacións que se pediron en relación co IBI pois foi planteada polas dúas forzas e siguen sin atenderse. Por lo tanto, tamén en relación con esas vivendas que non contan con todos os servicios, non unha proposta únicamente súa, como fan ver nas súas publicacións, sino que foi unha proposta consensuada e que, como decimos, pois sigue sin atenderse por parte do Grupo Municipal e que nos gustaría, porque, como decimos, sí que hai situacións que precisaban desa bonificación. E en relación con esa exclusión dunha solicitude presentada por un dos veciños fora de plazo, gustaríanos saber cal é a diferencia entre este veciño e os veciños que presentaron as solicitudes, creo recordar que diso, bueno, viña no informe de intervención para axudas escolares, que iban presentadas fora de plazo, que, sin embargo, pois, dende un grupo municipal se segueu tramitando sin ningún problema. Cal é ese doble raseiro de medir, cal é esa doble medida para unhos veciños sí, para outros non, e, polo tanto, sobre todo, dado que é unha ilegalidade manifesta, vemos que realmente no Concello, nun momento, aplicanse unhas cousas e noutro, cando teñen un problema, en vez de facer as cousas ben, como terían que haber feito con esta ordenanza, o que fan é coller e aplicar tabla rasa e aquí, pa diante. E noutros casos, este veciño deixámolo sin esa axuda ou esa bonificación, que conste que a mí me parece ben que si a planteou fora de plazo que non se lle aplique, pero realmente isto é unha arbitrariedade e unha discrecionalidade por parte do grupo de goberno e unha legalidade manifesta que se está levando a cabo. Por lo tanto, parecenos moi grave o que se fai dende o grupo de gobernos únicamente por criterios electoralistas. Por parte do BNG? Bueno, sí, facer dúas aclaracións. En primeiro lugar, porque me parece tamén moi grave a acusación que está facendo en este momento de tratamento diferente entre vecinos. Eu recordo a toda a corporación, por si non recordan vostedes, que cando foron as axudas escolares atopábamos con que a inmensa maioría das solicitudes estaban entregadas fora de plazo porque entenderan mal os criterios fixados no establecemento dos plazos. Non había unha persona que entregara fora de plazo, senón a práctica totalidade dos pais. Por lo tanto, en ese caso se fixo unha corrección general para todas as familias. Neste caso, de todas as bonificacións que se fixeron, tan só unha persona que reconoceu que, como era a primeira vez que tiña que tramitalo, non se deu conta e non o tramitou en tempo e forma. Nos hubiera gustado moitísimo salvalo, pero non puidemos. E, por lo tanto, non hai un doble rasero nas axudas da xente. E despois, si acaba de dicilo vostede que despois de 10 anos de tramitación destas bonificacións ainda estamos en risco de que haxa reintegros. Oiga, levamos 10 anos en que non haxa ni un só reintegro. Vostede insista a ver se consigue algunha vez por todas que alguén teña que reintegrar os cartos, porque parece que ten vostede ese interés exclusivo. E despois, respecto do IBI, a mí me parece moi ben que se poñan vostedes de acordo a ver cal de vostedes teñen maior razón, pero eu recordo que a última, que non sei exactamente o mes, estaba buscando aquí ahora mismo nos WhatsApps, pero esta alcaldesa lle remiteu tanto o Grupo Nacionalista como o Partido Popular a proposta da reducción e das bonificacións do IBI. Si tiven resposta por parte do BNG, sigo esperando a súa.
Por tanto, non nos culpen a nós de que non chegamos a un acordo co tema da IBI, cando, despois de ter, en este momento, hasta 3 xuntas de voceiros, ni siquiera saleu o tema na mesma. E seguimos esperando pola súa resposta, señor Ignacio Maril. A súa resposta. Votos a favor da proposta? Abstencións? Votos a favor do Partido Socialista, do BNG e abstencións do Bloque Nacionalista Galego. A favor. A favor, PSOE e BNG e abstencións, perdón. Repito, para que quede claro, porque supoño que haberá xente da prensa que nos está escoitando, votos a favor do Partido Socialista e o BNG e abstencións do Partido Popular. Vamos ao punto número 6, que é o expediente 424-2026 do Plan Económico Financiero do ano 2026. Neste punto, como xa debatimos no pleno pasado, vou facer eu a intervención por parte do Partido Socialista. Non quero repetir todo o mencionado no pleno anterior, porque xa tivemos ocasión de explicar con detalle a orixe deste Plan Económico Financiero, que si quero lembrar é algo que é esencial, que este plan non nace de un exceso de gasto improvisado, sino que nace da execución dun investimento que foi aprobado por este pleno por unanimidade, que foi o préstamo para o plan de mellora de pistas de vieiros municipais, derivado ademais de que no ano 2025 nos executou máis de un 40% da totalidade das obras dese plan e, polo tanto, agora no ano 2026 temos que executar o resto, producíndose entonces un incremento dos gastos deste Concello. E, polo tanto, incumprimento da regla de gastos, que é o único dato económico fiscal que incumplimos. Isto xa o explicamos no pleno anterior, foi tamén explicado nas xuntas de portavoces convocadas despois dese primeiro voto en contra que tivemos no pleno de fai 2 meses, pero precisamente por eso, por ese debate desas 3 xuntas de portavoces, non estamos aquí no mesmo punto que no pleno pasado. Hoxe vimos con unha proposta que foi falada cos grupos e incorporada polo Goberno. O Partido Popular fixo unha proposta de reservar 500.000 euros do remanente do ano 2025 para o futuro Centro Acuático Deportivo de Silleda, mantendo os outros 500.000 euros do total dos remanentes que temos para destinalos a amortización de débeda. O Goberno local aceptou esta proposta e, ademais, decidimos tamén ir un poquinho máis alá, que é incorporar os remanentes que correspondan co período de vigencia deste plan, é dicir, os remanentes do ano 2026 e do ano 2027. Por lo tanto, vimos ahora aquí, non solamente co documento técnico para aprobar, porque traemos o plan, evidentemente, cos mesmos termos técnicos elaborados por a intervención, pero engadindo precisamente un acordo político importante que esperemos que salga adiante, que é reservar o remanente de tesorería restante durante o prazo de ejecución do plan para que, unha vez finalizado, poda destinarse ao financiamento do futuro Centro Acuático Deportivo. Evidentemente, está durante o período de debate nas xuntas de voceiros, non foi a única achega que fixeron os grupos, tamén se analizaron as achegas que plantexaron dende o BNG, o fixemos, ademais, no marco de debate da xunta de voceiros que tiñamos abertas con anterioridade as súas propostas. Delas había 5 propostas, que estaba unha mellora da accesibilidade urbana, que salles anuncio que estas melloras forman parte dunha moción presentada polo Partido Popular hace un tempo e que está ahora mismo xa en marcha, porque presentamos unha proposta á Diputación de Pontevedra para conseguir financiamento para o que é o pintado de todos os pasos de peóns tanto da vila de Silleda como da Bandeira, así como a sinalización de todas as plazas de minusválidos. Ademais, se foron facendo reparacións puntuais en aqueles puntos máis complicados, ou así o entendíamos como Goberno e por os informes que tiñamos de Cogami, que tiñamos que ir resolvendo de mellora de accesibilidade urbana. Estamos traballando co tema. A outra proposta que facía o BNG era avaliar posibles solucións para cubrir os parques infantiles. En este caso, xa se falou con eles que coincidimos con esta necesidade, pero sí que é certo que analizamos técnicamente os parques existentes neste momento e teñen difícil ou imposible cubrición. O parque da Feira Bella, pois teríamos que colocar unha carpa que case chegaría ao primeiro piso dos edificios se quixéramos cubrir
na súa totalidade, nas pedrosas bastante complicado, con unha durabilidade moi baixa para a carpa, no caso de colocala debaixo dos carballos, e que queremos, además, que os carballos son unha carpa natural preciosa para ese parque. E no da bandeira pasa un tanto de lo mismo. Si hai un compromiso establecido xa nunha moción que se aprobou tamén en este pleno a respecto tamén exactamente deste mesmo punto, de poder utilizarlo en calquera dos parques de nova creación que podamos facer de aquí en adiante. A seguinte punto que plantexaban era seguir estendendo a rede de traída de aguas ás máis parroquias. O que se pedía exactamente era a execución dunha ampliación da rede municipal de abastecemento de agua a unha nova parroquia do Concello. Estes días estivemos traballando cerrando a segunda fase da extensión de agua na parroquia de Chapa, e lles anuncio que estamos xa traballando dende o inicio dos traballos da Mancomunidade en esta quenda de maio na instalación da rede municipal de abastecemento de agua en Lamela. Estánse abrindo xa zanjas, instalando tubería dende Maceira Boa hasta o lugar de Souto en Lamela, contando con ser capaces de chegar en esta primeira fase tamén hasta Santa Cristina. Despois tamén nos plantexaban levar a cabo un aparcadoiro para camións. En este caso, sí que é certo que estamos mantendo conversacións con a Xunta de Galicia, porque plantexámoslle que podíamos ter a posibilidade de utilizar parte do recinto da Semana Verde para este uso, porque é un recinto que está xa permanentemente pechado e demais. Estamos en tramitación con eles, ainda non temos unha resposta clara. Sí que é certo que mantivemos conversacións personais, pero non se concretou todavía nada. E nos queda o terceiro e último punto, que tamén formaba parte dunha moción xa acordada en este pleno, que creíamos que toda a corporación asumíamos xa como propia, pero se nos volve a pedir, que é iniciar a reconversión do antigo consistorio do Centro Cultural, que sei como lle trasladei os voceiros na Xunta de Portavoces. Estamos traballando con un estudio de arquitectura especializado en temas de arquitectura cultural, para poder facer non un proxecto exclusivamente para o consistorio, sino tamén un proxecto, un plan de usos múltiple para poder analizar todos os centros culturais que temos no Concello, na vila de Silleda, en este caso concreto, que sería a Casa de Xuventude e tamén o antigo consistorio. Tan pronto como teñamos os resultados dese traballo que se está poñendo en marcha, manteremos unha xunta de voceiros para poder falar. Pero, bueno, é certo que escoitamos estas propostas, así, tal e como acabo de explicar aquí, se trasladaron a xunta de voceiros, pero tamén é certo que unha cousa é que se escoiten, que se traballen sobre elas, e outra cousa moi diferente é intentar incorporalas agora a este plan económico financiero, porque son unha relación de obras que ven ou están en marcha ou xa están aprobadas, que non hai un análisis real de prioridades, de custo, de disponibilidade económica, nin de caixa administrativo, porque o que plantexa o BNG é incorporar todas estas obras con cargos remanentes que se vayan a generar no ano 27, que están cuantificados inicialmente en 175.000 euros, cando estas obras teñen un custo moi superior a esa cantidade. O que queremos decir é que o remanente non pode ser para todo a vez. Creemos que temos que priorizar, creemos que o centro deportivo é en este momento unha das prioridades máis importantes. Tenemos posibilidade de buscar financiamento para él, porque tenemos os 500.000 euros dos remanentes deste ano. Podemos estar falando de 200.000 euros de remanentes do ano 2027. Estamos xa preparando todo o expediente para solicitarlle a Xunta de Galicia, a través do Plan Extraordinario de Equipamientos Municipales, unha axuda para este edificio. Termina o plazo agora a principios deste mes, a plazo de presentación, o día 9. Estamos xa traballando cas memorias para poder presentar o que serían outros 500.000 euros. E estuvimos analizando diferentes posibilidades, tamén contando con que se a Deputación o ano que ven volve a sacar de novo un plan extra, pois tamén poderíamos presentar a piscina ese plan extra. Os restantes cartos, que suporían hasta os 3.450.000 euros que costa todo o centro deportivo municipal, pois estuvimos analizando a posibilidade de sacar unha concesión público-privada e que sexa unha empresa que construa esa instalación e despois
oferte o servicio tamén á ciudadanía con as tasas adecuadas similares ás de la LIN, a Estrada ou calquer outro centro deportivo da contorna. E para elo estuvimos analizando cos grupos da oposición diferentes posibilidades económicas, desde a facer aportaciones anuais á empresa, en principio a última que estamos revisando e analizando con máis profundidade a posibilidade de que o propio Concello pudera chegar a endebedarse para conseguir a diferencia económica dos cartos que seran necesarios, de maneira que non tuviéramos que abonarlle ninguna cantidade á empresa ao largo dos anos, simplemente que ela fora facendo mantemento desa instalación e a concesión desa instalación cos recursos asumidos por parte a través das tasas das entradas e dos bonos dos usuarios. Polo tanto, o que propoñemos ahora mismo é algo que está analizado, que é serio, que é concreto, que é asumible, e o que a proposta que lles poño encima da mesa é que con este acordo que analizamos e que vimos podamos desbloquear este documento técnico que é necesario, incorporando ademais a proposta da oposición que o Goberno acepta e reforza, e que non volvamos a bloquear este plan que o Concello necesita para funcionar con normalidade. Por iso pedimos o apoio dos grupos para aprobar este plan económico, manter a modificación de crédito dos 500.000 euros para amortizar parte do préstamo dos viarios tal e como estaba previsto, que máis forma parte do punto seguinte deste pleno, e reservar o remanente restante para que se lle pode avanzar no futuro centro acuático. Isto non é un voto para avalar nin un gasto novo nin improvisado, senón para cumplir con unha obrigación legal, para dar continuidade ás obras aprobadas por unanimidade e deixar encamiñado un compromiso futuro, económico real, para unha infraestructura tan importante para a Silleda como a piscina climatizada. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, nos en relación neste punto, pois imos actuar con responsabilidade, non como ven facendo o Goberno municipal, non? Ao final, pois vemos como é a súa maneira de actuar. Acaba de quedar reflexado no anterior punto do orden do día. Usted, cando nos advertimos dunha situación que lle pode generar un perxuicio aos veciños, como é o problema ca ordenanza do IBI, acúsanos de actuar por un interés deste concelleiro en que realmente haxa un problema. Mire, se este concelleiro tuvera algún interés en facer eso, como veciño deste concello que paga impostos aquí, podría impugnar calquera desas liquidacións e tumbaríanse. Nunca o fixen. Xa mirá usted entonces que interés ten. O que estou advertindo é do problema que poden ter os veciños e no problema que o están metendo e que o levan metendo durante todos estes anos. Eso é responsabilidade. Advertirlo. A irresponsabilidade é continuar ano tras ano nesa situación de risco e sin facer nada. Cando usted nos di co tema desas subvencións presentadas fora do plazo e que ustedes se saltan todo o procedimento á torera porque todos os veciños entenderon mal. É curioso que todos os veciños entenderan mal. Unha de dúas. Ou estaba todo moi mal redactado ou ao mellor é que se dou unha información dende o propio Concello que non era aceitada. E iso levou a error a xente que presentou as axudas. É curioso tamén que todo o mundo espere ao final, pero bueno, cando menos é curioso que eso pase. Por lo tanto, nós nesas casualidades creemos o susto e realmente deberían de analizar que é o que está pasando. Con esta proposta, exactamente o mismo, a irresponsabilidade do Goberno con todo o que veu facendo e toda a situación económica na que veu metendo o Concello desde o ano 23 por motivos electorales, tráenos a esta situación. E esa é a súa irresponsabilidade que nós agora temos que actuar frente a esta situación actuando ca responsabilidade que merecen todos os veciños de Silleda. Falounos tamén do plan de sinalización urbana e mobilidade que trouxera tamén xa este grupo municipal fai prácticamente 2 anos nunha moción.
En esa moción pedíase que en un plazo de 3 meses, creo recordar, se levasen a cabo unha serie de actuacións e de informes. A día de hoxe, ese informe non se trasladou ao resto de grupos e voceiros. 2 anos. Ahora resulta que está facendo. Por que? Por interés, non por responsabilidade. A súa irresponsabilidade foi mantelo parado durante todo este tempo, en detrimento dos veciños con problemas de mobilidade do noso concello. E agora di que o está facendo. E xa, a última volta de torca de toda esta situación é a piscina. Hoxe parece que vimos aquí aprobar o proxecto da piscina en vez de o plan económico financiero do concello. Agora resulta que todo esta cuestión ou toda a cuestión da piscina do centro acuático de Silleda depende desta situación, e é unha situación que ven totalmente vinculada, e que se non se fai isto, pois non se vai a facer a piscina municipal ou o centro acuático, como lle queira chamar. Mire, leva usted 15 anos prometendo. Fai 15 anos a decía que xa iba a contratar, que tiña 1 millón de euros. Posteriormente fixeron outro informe que pagaron os veciños de Silleda, por certo, pagaron e ben pagado. Daquelas costaba 1 millón de euros e venderon ya a todos os veciños tamén, xusto un ano antes das eleccións, que se iba a facer, que tal, e que eso era 1 millón de euros e que eso estaba tal. E, home, curiosamente, cando usted dixo que era totalmente inviable, que eso era unha locura, cando nos pedíamos as firmas, que eso non iba a ningún lado, cando lle pedíamos que destinara eses plans extraordinarios que había de financiación para poder ter a piscina en Silleda, e usted non o quiso facer, usted rechazouno para outros proxectos, resulta que agora, un ano antes das eleccións, bueno, menos de un ano antes das eleccións, volve a ser todo perfectamente viable, volve a ser a prioridade de Silleda, e os veciños de Silleda van a ter un proxecto que, por certo, é un proxecto que trae vostede, que en ningún momento se sentou co resto de concelleiros a consensuar. Eso tamén ten que decirlo. Bueno, pois, esta é a situación. Esta situación. Usted actúa única e exclusivamente polo seu propio interés personal. Non polo interés dos veciños de Silleda, nin polo interés desta situación. E ven agora a pedirnos a nos responsabilidade. Pois nos actuaremos en responsabilidade polos veciños de Silleda en relación con este plan económico financiero. Por parte de Benega. En primeiro lugar, o que queremos deixar claro é que chegamos que dende o BNG non estamos debatendo, creemos que non estamos debatendo aquí só un plan económico financeiro, senón que aquí o que de verdade se está debatendo é a toma de decisións que ten este Concello e o futuro que se lle impón a Silleda, porque aquí hai algo que vai moito máis fondo e teño que irme atrás no tempo. Cando hai ano e medio chegamos a un acordo entre as dúas formacións políticas, que era solicitar un préstamo de 1,75 millóns de euros para obras no rural, e así desa maneira comprometer pois estes remanentes dos que falamos para amortizar ese crédito, co obxectivo de non lle deixar débeda á seguinte corporación. Ese foi o acordo. Como consecuencia, como vostede dixo ao comezo da súa intervención, temos este PEF, pero, digo máis, dentro dese acordo tamén incluía un compromiso de realizar unha revisión conxunta anual das pistas municipais que serían obxecto de novas actuacións de asfaltado nos próximos exercicios. Que pasou? Que nos temos que enterar pola prensa de cales van ser esas novas actuacións de asfaltado, porque vostede non se quere sentar co noso partido a dialogar. E agora tamén, de maneira unilateral, pretende cambiar iso e reservar os remanentes dos próximos anos e condicionar o gasto da seguinte legislatura. Que significa iso? Que o que quere é hipotecar o futuro de Silleda. Porque aquí o problema non é o PEF en si mesmo, o problema é todo o que se pretende colar nel sen ningún tipo de diálogo, porque vostede pode dicir que tuvemos moitas xuntas de portavoces, pero diálogo real non houbo. O BNG presentou 5 propostas concretas sobre os remanentes. Sí, presentámolas. E vostede, como ben eu lle dixen na xunta de voceiros, vostede non se sentou co partido, co Bloque Nacionalista Galego a debater e a facernos unha contraproposta. Dixéronnos que estaban traballando nelas, alegrámonos, así o transmitimos nese momento, pero tamén estamos un pouco cansos de que se nos venda fume continuamente, porque dialogar non é que vostede nos presenta unha proposta
e nós temos que aceptala así, sin máis. Iso non é diálogo, iso é impoñer as cousas. Xa o dixemos no anterior pleno. E tamén hai outro feito moi evidente, que cando o BNG lle fai as propostas, ignoras. Pero cando o PP lle ofrece algo que lle convén máis, pois acepto. E mira, que despois cánsase de dicir pleno a pleno que hai pinza entre o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego. Non sei aquí quen estará facendo a pinza a quen. E ademais, faino tamén en véspera das eleccións, porque recupera unha promesa de fai 20 anos que sigue sen executar, porque no 2007, no seu programa electoral, xa traía que iba a construir unha piscina climatizada en Silleda. Entón, xa en 2007, vostede comezou a venderlle fume a todos os veciños e veciñas. Se tanto lles interesara a piscina, o que tiñan que haber feito era reservar de verdade cartos dos últimos anos para ela, porque aquí cartos en Silleda para obras correron bastantes. E non o dicimos nós, presumen vostedes na prensa todos os días diso. Houbo plans da Deputación, plans extraordinarios, fondos europeos, fondos da Xunta. Gardar non se gardou para a piscina nada. Pero, bueno, así é como se rompen todas as pontes de entendemento pois neste Concello, porque os acordos están para cumprirse, pero unha vez máis vemos que aquí non se cumpren, senón que se modifican unilateralmente cando mellor convén. E non só falamos da falta de diálogo, senón que tamén vemos como se lle minta a cidadanía, directamente, porque aquí o acordo di unha cousa, o terceiro punto que hoxe vimos aquí a intentar acordar, pero vostede sae na prensa dicindo outra cousa, porque o documento di claramente, no punto terceiro, que se reserva o remanente de tesourería para financiar no futuro unha piscina, pero na prensa, o domingo 24 de maio, dicía que non hai intención de vincular a piscina ao PEF. Pois non sei, aquí ou a prensa o que di está mal ou vostede o que trae hoxe a pleno está mal, pero as dúas cousas ao mesmo tempo non poden ser. E o que temos hoxe en riba da mesa é un documento que vincula claramente o remanente á piscina. Por iso queremos deixar unha mensaxe moi clara. O BNG está disposto a acordar, pero non vamos a aceptar ningún tipo de imposición. Xa o dixemos anteriormente, e o que menos vamos a aceptar son operacións de propaganda antes das eleccións. Se realmente hai unha vontade de facer un proxecto aquí en Silleda, séntese, fale con diálogo, con números, con consenso, pero mentres sigan actuando así, non contará con noso apoio. Teño que reconocer no debate, señor Maril, que si se me esqueceu de dicir unha cousa. E di vostede que tiña vostede unha moción presentada que tiñamos 3 meses para preparar acciones e demais, e antes dixen algo e non lo dixen ben, porque sí que é certo que a raíz desa moción empezou a traballar nun proxecto que se chama Diagnose Urbana con Perspectiva de Xénero, na que vai precisamente recollido todo o que nos pedía a Cogami e tamén algunhas cuestións que a propia veciñanza de Silleda foi quen de ver e analizar nos cascos urbanos. Ese proxecto de diagnosis urbana, que era un pouco resposta general a esa moción que o Partido Popular presentara, foi presentada unha axuda ao Ministerio de Asuntos Sociais e en este momento estamos con el en lista da garda a ver se conseguimos que algún dos concellos que se presentou antes que a nós poida renunciar a él e poder entrar. É dicir, temos a puntuación suficiente como para que se poda executar ese proxecto, pero non chegamos ao corte do límite económico. Se algún concello renuncia ao ese proxecto, poderíamos tamén facer ese proxecto. Gracias por recordarlo, porque non me acordaba de este tema. Despois, con respecto ao centro acuático, sí que é certo que fomos as 3 xuntas de portavoces que COPEF e tamén ca proposta do centro acuático porque nos acababa de chegar, así yo trasladei. É unha proposta na que viñan hasta, creo que era recordar, 9 posibilidades de financiación diferentes, entón aproveitamos esa xunta de voceiros para poder comentarlo. E tamén é certo que eran 2 cuestións totalmente independentes porque a proposta do goberno non pasaba por vincular o PEF á piscina. A proposta do goberno pasaba sempre por destinar 500.000 euros a amortización da débeda e outros 500.000 euros para deixarlos na caixa de tesorería. E a miña proposta pasaba por se vostedes querían ou non incorporar eses 500.000 euros tamén á amortización. Esa era a miña proposta. Eu quería destinar todo a amortización no caso de que vostedes estiveran de acordo. Foi cando surgeu a proposta do Partido Popular e foi a primeira vinculación que existeu ca piscina. Apareceu aí.
Por lo tanto, é o que dixe na prensa outro día, é absolutamente certo. A proposta inicial deste goberno era levar todos os remanentes á amortización se a oposición consideraba que era millor que a proposta inicial que presentáramos. Dicho isto, non todas as propostas que se fixeron na Xunta de Goberno tiñan nin o mesmo alcance nin o mesmo encaixe. A proposta que fixo o Partido Popular era concreta, era cuantificada e era asumible. Por lo tanto, parecíanos que era unha proposta que podíamos aceptar porque non se trataba dunha relación amplia de obras, algunhas que estaban xa en marcha, outras xa aprobadas e outras en expedientes nin custo pechado. Por lo tanto, nós non rexeitamos falar de obras, o que decimos é que cada unha delas ten que tramitarse co seu expediente, ca súa memoria, e neste caso a proposta que facía o Popular parecíanos a caída. En relación as miñas promesas desde o ano 2007 para facer unha piscina climatizada aquí en Silleda. Eu me recordo a mí mesma, sendo candidata do Partido Socialista, pensando que a situación económica do Concello de Silleda me iba a permitir facer unha piscina climatizada en Silleda en pouco tempo. Sí? Recordo. Ainda non conocía a situación económica do Concello de Silleda, que despois tiven que sufrir durante moitos anos, pero a máis nos contábamos con poder facela porque tiñamos unha deuda bastante amplia ca Semana Verde. Non sei se o recordan todos, había a deuda do IBI, que en principio co conselleiro Méndez Romeu conseguimos resolvela, se nos iba a abonar por parte da Xunta de Galicia ese 1 millón de euros que íbamos a destinar en parte a construción desa infraestructura. Co cambio de goberno esa posibilidade se tombou. É certo que anos despois trouxo cousas boas porque gracias a eso temos ahora mesmo a Escola de Música e polo tanto non temos nada máis que decir ao respecto, pero sí que é certo que esa ilusión dos primeiros anos veuse empañada tranquilamente no segundo día de goberno cando vimos a situación na que estábamos. Respecto aos acordos asfaltados, eu creo que a primeira forza que rompe ese acordo é o Bloque Nacionalista Galego, non é o Partido Socialista. No momento en que nós empezamos a ir ás parroquias, que además vostedes viñan con nós a presentar os proxectos, creo que había boa sintonía, creo que estábamos facendo un traballo axeitado, no que había xente, ademais, que estábamos traballando de maneira conxunta e traballando ben, xente agradecía, ademais, que fóramos xuntos. Chegou un punto en que vostedes empezaron a insistir en que fóramos a 3 parroquias en concreto, a Cira, a Dornelas e a Ponte. Eu lle manifestei, personalmente, non ninguén máis que a min, personalmente lle manifestei que era mellor atrasar esas reunións porque non tiñamos as sectoriais aprobadas. De feito, esas 3 obras non son as que precisamente nos están generando o problema do PEF, porque estamos facéndoas dentro deste ano. E vostedes, decidiron continuar pola súa conta con esas rondas de contacto cos veciños e as veciñas, a decirlle que ese plan se aprobara gracias a vostedes e a estar con eles sen contar co goberno. Por lo tanto, a ruptura de ese acordo non parte do Partido Socialista, non parte de nós. Eu pedínlles a vostedes que esperasen a ter as sectoriales, estar seguros de que eses proxectos se podían facer. Vostedes decidiron continuar adiante. Despois din vostedes que non houbo diálogo real nas xuntas de voceiros. Home, eu non sei onde temos que ter o diálogo real, entonces, o mellor nas cafeterías. Porque o marco para dialogar forzas políticas é unha xunta de voceiros. Digo vostede que non xuntamos con vostedes para facer unha contraproposta. Mire, porque tamén aquí creo que o BNG non foi leal con esta corporación, e non falo leal co goberno, con esta corporación. Nos xuntamos nunha xunta de voceiros, as 3 forzas políticas, e os 3 días vostedes salen nos medios de comunicación e nas redes sociales anunciando unha proposta individualizada súa. Non esperaron a ter a segunda xunta de voceiros, sino que directamente ese marco aberto, vostedes o quiebran e presentan unha proposta para que nos negociemos con ustedes solos. De feito, así o manifestou vostede na xunta de voceiros. Vostede na xunta de voceiros chegou e dixo: estou sorprendida de que debatamos as nosas propostas en esta xunta de voceiros e non con nos solamente. E eu lle dixen claramente, pareceme unha falta de respeto á corporación que ca xunta de voceiros aberto ese marco de debate vostedes pretendan abrir unha negociación independente con nós. Pero bueno, eu creo que a proposta que fixo o Partido Popular é razonable. E teñen os dous a teoría de que tiñamos que ter utilizado antes os planes extraordinarios para poder
asumir a piscina máis que agora, pero se hubiéramos reservado esos plans, pois non teríamos en este momento, por exemplo, a Escola de Música en construción, non teríamos un entorno escolar seguro arranxado, e non teríamos tampouco a calle Avenida do Parque tampouco arranxada, e efectivamente en este momento pois creemos que estamos en disposición de poder reservar eses remanentes e analizar despois que tipo de planos podemos meter. Non teño moito máis que aclarar. Por parte do Partido Popular. Que nos veñan a decir que realmente non hai piscina en si de antes porque ao final decatouse de cal era a situación económica. Oigan, nese recorte de periódico usted xa decía que iba a empezar a contratación, xa era alcaldesa, xa sabía o que había o que non había. É dicir, que nos está contando ahora aquí? O señor Cuíña non sabía cando fixo ese estudio que decimos pagou con carto de todos os veciños. Parece ser que é un estudio que non valía para nada. Seguramente foi un estudio que se fixo pois, para ter algo para poder facer propaganda antes das eleccións. Tamén era toda esa situación, verdad? Cando estábamos superbollando, o sea, vendían ustedes que... É o que fan sempre, venden ustedes que estamos super ben económicamente, pero despois, cando alguén pide algo, cando hai que facer algo, non hai cartos. Curiosa dicotomía. Estamos perfectamente, pero hai que traer o plan económico financiero. Estamos perfectamente, pero pagamos despois das eleccións, retrasamos un montón os pagos das facturas. Bueno, pois estamos perfectamente, pero hai que facer un préstamo de 1.700.000 euros para facer pistas. Oiga, pois esta é a situación do Concello. Polo tanto, bueno, que veña unha vez máis a mentir a este pleno, pois tampouco non nos extraña, o que veña a victimizarse e que veña pois outra vez con esa cuestión que ven usted. Mire, nos a proposta que facemos entendemos que é unha proposta razonable máis alá do plan económico financiero e a proposta de unha vez que se nos presenta ese informe técnico que era un informe técnico que non viña con todas as propostas iniciales, como reconoceu o técnico cando compareceu a unha reunión cos voceiros, porque había cuestións que xa se habían debatido anteriormente co grupo de goberno que xa non estaban recollidas no que se nos trasladou a nós, e finalmente pois esas propostas foi as que vostedes desecharon e as que houve que volver a reintegrar, porque o lógico é que se temos pensado facer unha instalación en un corto espazo de tempo e temos unhos remanentes que non podemos gastar, oiga, pois que se vayan reservando. Volvo a decir que teríamos determinadas instalacións ou teríamos outras. Mire, eso é elexir. Realmente os fondos que van para o que é a Escola de Música non teñen nada que ver con estes. Aquí había fondos que se podían haber destinado, como se dixo no seu momento, e non se quixeron destinar. E como decimos, isto é o que ven pasando dende fai moitísimo tempo. Non lle interesaba, digo así, punto, ou simplemente o que lle interesa vir facer un anuncio electoral e vender fume, e despois, pois por desgracia, vemos como se llega, pois sigue estancada frente a outros concellos. Esta é a realidade do noso concello e o que estamos vivindo día tras día. Por lo tanto, bueno, seguiremos con ese plan de mobilidade, esperando a ver que pasa. Realmente usted ven a vincular ahora un plan de reordenación urbana de xénero que vendeu como algo totalmente seu e resulta que eso era a proposta nosa que visteu con outro tal para vendela a vostede. Non sei se é iso que está dicindo. O certo é que a día de hoxe aquilo que se aprobou aquí sigue sin cumplirse e, polo tanto, esa é a situación. Nós, como decimos, nós non vamos a actuar como vostede. Non vamos a actuar como vostede. A nos acusanos sempre de que se votamos con unhas persoas facemos pinza co bloque, se votamos alguna proposta do PSOE facemos pinza co PSOE e, oiga, nós o que facemos é actuar con responsabilidade.
E nos entendemos que o que temos e para o que estamos aquí é para buscar o mellor para os veciños de Silleda. E se o mellor que para os veciños de Silleda pois é apoiar unha proposta que trae o Bloque ou consensuar unha proposta co Bloque para intentar sacar adiante, facémolo. Se entendemos que o Partido Socialista, facémolo. Cuestión que non pasa noutros casos, non? Moitas veces cando traemos nós cousas que son boas, hai determinadas cuestións ideolóxicas ou de partido que a vostedes impide apoiar as propostas que traemos. Esa é unha pena, e é a pena para os veciños de Silleda. Temos que recordar que incluso aquí se veu planteando reclamarlle ao Estado a deuda que ten con todos os concellos de Galicia, entre eles os concellos de Silleda, como é a infrafinanciación dos AF, e desde aquí votouse en contra. O sea, ni siquiera eso poderon facer. Que nos den realmente os cartos que nos correspondía. Bueno, pois esa é a situación. Como decimos, nós non estamos nesa situación, nós estamos mirando polos intereses dos veciños de Silleda. Eso que vamos a facer e o que facemos sempre que se trae calquer asunto, valorámolo, meditámolo e despois votamos en consecuencia. E hoxe non vai a ser unha excepción, votaremos en conciencia e por responsabilidade polo que nós creemos que é o mellor para os veciños de Silleda. Por parte de Beniga. E cada día sorpréndome máis de cantas contradicións se poden dicir nun discurso de 10 minutos, e a verdade é que aquí di vostede que saiu na prensa e aí ainda non recollera a proposta do PP. Bueno, a mí xa me pasaran ese terceiro punto que iba a vir no PEF incluído, entón nós non soltamos así as cousas ao aire e enlazamos a piscina co PEF, non, é algo que vostede nos transmitiu. Despois di que tamén que a súa proposta era amortizar todo o crédito. Home, sorpréndeme que a súa proposta sexa amortizar todo e a pleno nos trae outra proposta distinta na que só amortizamos 500.000 euros. Entón, cal era a súa proposta? En que momento transmitiu que a súa proposta era amortizar todo? Cando despois trae a pleno outra proposta e na primeira xunta de portavoces sigue insistindo nesa proposta. O único que cambiou da proposta é incorporar o da piscina. É o único que cambiou. Despois di que se reserváramos xa diñeiro anteriormente dos plans, non teríamos a escola de música, non teríamos outras actuacións. Bueno, comeza aí a xogar un pouco ca demagoxia que nos ten acostumados. Eu tamén me pregunto, e se reservamos ahora este remanentes, igual nos quedamos sin outro tipo de actuacións, que era o que había que dialogar e chegar a un acordo, en que se gastan, porque ahora mismo estamos condicionando uns remanentes da futura corporación, e así, a un proxecto que aínda non está aprobado. Porque dicía vostede que son estas accións que nós lle propoñemos son obras que non están nin estudadas nin aprobadas, que teñen un custo superior, non serán feito todas. Home, tamén se poden ir acumulando remanentes para estas obras menores que a piscina, porque son menores, van ter un custo menor. Entón, se facemos a súa xogada, se levamos a cabo a súa estrategia, podemos ir reservando tamén para esas obras. Di que isto está analizado que é asumible, pero o resto de propostas non deben ser asumibles por este Concello. Non deben ser asumibles, pero están traballando nelas. Entón, están traballando nelas, están analizadas, pero despois di que non están analizadas estas propostas. Aclárese porque ou son eu que non teño moi boa percepción do que me está a dicir, porque claro, como eu entendo unha cousa e despois salgo e voto a contraria, bueno, pois podemos seguir insistindo nese discurso. E digo eu que se xa están traballando nestas accións, por que non se aseguran xa estas accións? Por que non se pensa xa como pagar estas accións? Non, queremos comprometer. Claro, aquí o único problema é que eu creo que non hai un interese real en levar a cabo unha piscina. O que lle interesa é que para o ano que ven son as eleccións, é unha obra desta magnitude, é moi interesante. Nós o que queremos deixar claro é que dende o BNG non nos opoñemos a unha piscina. Nunca nos opuxemos e non nos estamos opoñendo agora. Porque igual eso é o discurso que se quere vender cara á cidadanía. Non nos opoñemos, pero é unha obra
que para este Concello implica moito debate, implica sentarse, analizar todos os datos e tomar unha decisión sendo consecuentes e sendo responsables ca cidadanía con esta corporación e cas corporacións vindeiras. Pois está claro que por moita pedagogía que faga non consigo que me entendan vostedes. Eu, cando falo de que o Goberno fai unha proposta de invertir todos os cartos dos remanentes na amortización de deuda, é porque trouxemos unha primeira proposta e votaron vostedes en contra. Entón, eu fun a xunta de portavoces cunha proposta nova para dicirlles, como tiñamos acordado facer esa amortización, que lles parece se metemos todo aquí. Eso foi o que fixemos. Eso foi o que fixemos. Vostede non estaba na xunta de voceros para decir que non. Non. Eu o único que vou a decir xa como peche deste debate, porque creo que non vale de nada que me explique, porque me parece que falo para as paredes, é que este Concello en este momento ten un superávit de 425.932 euros na liquidación do ano pasado, un remanente de 1.008.000 euros, 8.000 euros. E multiplicamos por 9 a nosa capacidade de ahorro de respecto a 2024. Nadie pode decir que este Concello está en mala situación económica. Vamos a votar a proposta. Voto esa proposta de aprobación do Plan Económico Financiero 2026, expediente 424-2026. Votos a favor? Abstencións? En contra? Moi ben, pois queda rechazado por parte da corporación. Vamos ao seguinte punto orden do día, que é o expediente 27-2025 de modificación de créditos. Este expediente forma tamén parte do PEF, ainda que poden vostedes aprobarlo exactamente igual, habendo aprobado o PEF ou non, non ten nada que ver, porque é a proposta de elevar a remanente, de elevar a amortización 500.000 euros dos remanentes que temos do ano anterior. Xa non vou a debatir nada porque isto está máis que manido. He visto que por moito que me teña explicado con vostedes, tanto aquí no Pleno como na Xunta de Voceiros, desde exactamente igual as consecuencias que poda ter para este Concello a non aprobación do PEF, deixo que falen vostedes. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, nos estamos a favor desta modificación de crédito para amortizar. Entendemos que o que se había falado en relación cos remanentes no seu día para poder amortizar ese préstamo, e como decimos, ao final, bueno, o que nos gustaría sería que estuvesen xa planteados os presupostos deste Concello para poder pois facer todas estas cuestións de outra maneira, pero bueno, como dentro do Goberno Municipal sigue sen ter a ben traer uns presupostos para o noso Concello, pois estamos na situación na que estamos. Benega. Vou empezar a miña intervención recordando que a semana pasada no pleno aquí do Concello de Vila de Cruces por segunda vez votouse en contra do PEF. E mire, non vou defender o alcalde das Cruces, pero dixo a súa intervención despois de que se votase en contra foi, pois terei que dialogar e sentarme a negociar ca xente cos outros demais partidos. Tres xuntas de voceiros levamos celebradas, tres xuntas de voceiros levamos celebradas. Non me fale vostede de falta de diálogo por el tema del PEF, tres xuntas de voceiros. Non, falo do que quero. Entón digolle que hai sitios, hai alcaldes que o toman con talante e realmente ábrense a dialogar, e outros que traen aquí ideas impostas e queren que todos digamos iguana. E falando dos remanentes, que é o que nos trae neste punto, enlaza co anterior. Os remanentes, basicamente, para que todo o mundo nos entenda, son os aforros que ten o Concello, e a pregunta que facemos é moi sinxela. Para que a veciñanza que nos escoita entenda, os remanentes son ingresos que entran na conta, que non teñen un destino específico, que poden usarse para financiar servizos, financiar obras ou abonar débeda. O remanente non é algo estable, senón que ten continuo movimento. É dicir, hai unha situación en 2025 onde había 1 millón de euros de remanente e a final de ano 2026 se só quedan 178.000 euros de remanente, non é que eso se sume ao de 2025, é que o remanente vai ser o que quede a final deste ano. Por lo tanto, non é que estes 500.000 euros que hai agora libres vayan a estar sempre libres e hai fixos. Non. É unha partida que ten movimento e ten vida propia en función do que gasten ou deixen de gastar.
E hoxe, o Goberno, a proposta que nos trae aquí é destinar 500.000 euros do remanente a amortizar débeda bancaria. Hai que recordar de novo, porque todo trae situación deso, que no 2024 fixemos un acordo para pedir un préstamo bancario, é dicir, endeudar a corporación. Era un acordo non só para gastar, era un acordo responsable financieramente porque nos autoimpoñíamos a obrigación de que cos aforros que se fosen xerando ir amortizando esa débeda para non cargar a futuras corporacións. É dicir, era un aforro que era responsable económicamente co Concello. E, polo tanto, hoxe, traendo esta proposta, pois dáse cumprimento en parte a ese acordo. Vai na boa dirección, pero queda a medias. Porque o problema non é que usemos 500.000 euros para amortizar débeda. O problema é que non estamos usando toda a capacidade que temos para amortizar toda a que se podería. Hai que recordar, como dixo xa vostede, o remanente é de máis de 1 millón de euros. Hai capacidade de amortizar débeda por máis de 1 millón de euros, deses 1.750.000 euros que pedimos. Entón, aí é onde está o debate de fondo. E se do que se trata neste momento, que temos unha situación, un plan económico financiero, é de reducir gastos, o lóxico parece ser reducir toda a débeda posible para pagar menos intereses ao banco. Cada euro que non se destina a amortizar débeda segue xerando intereses. Isto é algo que entende toda calquera persoa. Calquera persoa, cando compra un coche e vai a financiarse, está preguntándose canto ten que pasar para poder amortizar rapidamente ese crédito para non pagar. Calquera persoa que teña un negocio, unha empresa, está deseando xuntar uns poucos cartos para amortizar débeda para pagar menos intereses ao banco. Aquí en Silleda parece ser que non é así, e a pregunta que nos facemos é inevitable preguntarse por que non se fai, por que tendo 1 millón de euros, por que supostamente, se como di vostede, será a súa proposta, por que non nos traen unha proposta para amortizar 1 millón de euros de débeda? E a resposta, creemos que non é técnica, é política, claro que sí, porque hai que recordarlo, estamos nun ano preelectoral, e cando isto pasa, nos anos antes das eleccións, con vostedes hai un risco bastante alto e bastante claro. Xa pasou en 2022, debatimos sobre elo neste pleno en reiteradas ocasións. No ano 2023 e no ano 2024 tivemos que aprobar un montón de facturas do ano preelectoral. E o que tememos é que este ano 2026 o que queiran facer é o mesmo. Botar a casa pola ventá, e o que necesitan é ter caixa disponible para gastar ou para derrochar. Este ano veremos, pois, como, ademais de as colaboracións multiplicaránse, por certo, a ver se en vez de colaborar só na organización das cousas, algunha vez organizan, veremos o derroche exacerbado, como xa pasou en 2022. Apoiarán a determinadas iniciativas, darán máis premios, ímolo ver, quedanlle poucos meses. E nós creemos que esa non é unha forma de xestionar os cartos públicos. O normal, responsable, é que quen pide os préstamos sexa quen os devolva, dentro do seu propio mandato, polo menos o máximo posible. Xa non digamos que a veces é imposible pola situación económico-financiera, pero o máximo disponible creemos que é un exercicio de responsabilidade para non trasladar débedas a corporacións futuras, como fixo o PSOE ao final do anterior mandato, e como xa fixo tamén o PP no seu momento antes de vostedes entrar no goberno. Por iso o que exiximos é coherencia e responsabilidade, porque o que defendemos é moi sinxelo. Nos defendemos rigor hoxe para non hipotecar mañá aos gobernos que lles toque xestionar o goberno de Silleda. Bueno, é que eu non dou crédito do que estou escoitando, porque isto é precisamente o que é a oposición deste Concello. Votan en contra do PEF fai 2 meses por falta de diálogo, un diálogo que tiñamos que abrir un documento estrictamente técnico. Aínda así, dialogamos en 3 xuntas de voceiros. O Goberno plantexa amortizar toda a deuda. A oposición nos fai unha proposta que incluímos, a oposición no, o Partido Popular fai unha proposta que incluímos en este debate e en esta nova, en este novo PEF que traemos a aprobación ao Pleno. E resulta que votan todos en contra, incluso o PP sobre a súa proposta, pero os que o Bloque agora nos pide que tiñamos que ter traído aquí a proposta que fixo
o Partido Socialista na primeira xunta de voceiros, que era amortizar o 100% do crédito. Alguén entende algo? Porque eu de verdade que non entendo nada. Falan vostedes de falta de transparencia, falan vostedes de falta de negociación. É que para que vou a negociar con vostedes e cada cousa que fago e intento negociar con vostedes a tumban despois? De que me sirve organizar xuntas de voceiros para tal? E que me fala a min vostede de que non teño talante para negociar isto cando tivemos 3 xuntas de voceiros. Por favor, de verdade, ten a palabra o Partido Popular. Bueno, estoy poniendo cousas a nosa boca que non son así. Eu creo que verdade, que falou deses 500.000 euros de remanentes. Vale, cando se falou deses 500.000 euros de remanentes era en relación ca construción da piscina e en relación cas distintas propostas que había e a efectos de rebaixar esa aportación, vale? O que se nos planteaba naquel momento, pois como decíamos, era unha serie de propostas depuradas polo grupo de goberno, na que non viñan todas as propostas técnicas realizadas no seu día, na que se nos decía pois, que aportando unha serie determinada de cartos había que facer unhas aportacións anuales durante a concesión da piscina en relación a 40 anos. Aportacións que chegaban incluso aos 240.000 euros o ano. Nos o que preguntamos era realmente os cálculos si se aumentaba esa aportación inicial por parte do Concello. Ir vendo que desa maneira baixaba sustancialmente non só a aportación que había que facer mensualmente, sino o custo final que tenía para o Concello, e habendo ese remanente, o que lle dixemos, no punto relativo á construción da piscina, era que entendíamos que o que se podía facer era ir deixando eses remanentes, dado que un proxecto que usted xa decía que, bueno, que se empezaba ahora, pero que iba a 2-3 anos vista, pois ir deixando eses cartos reservados para poder facer que esa piscina fora sostible e que non fora un lastre para os veciños de Silleda. Eso foi a nosa proposta. Non foi en relación co PEF. Ni nós lle dixemos que íbamos a apoiar o PEF, nin moito menos. É curioso que usted nos traiga aquí un plan económico-financiero que pretende que lle aprobemos para 2026 sin traernos previamente uns presupostos. Sí, xa sei que para vostedes é unha barbaridade isto de aprobar presupostos por socialistas é unha quimera, o sea, é unha que barbaridade ter que aprobar presupostos anualmente. Bueno, isto é, sabimos no Concello durante moitos anos e estamos vendo no goberno, non? Que barbaridade aprobar presupostos, para que queremos un presuposto? Son chorradas. Sin embargo, estamos dicindo que lle aprobemos un plan económico financiero de estabilidade, de que non vai a gastar, de que non vai a facer, pero sin saber realmente que quere facer cos cartos no ano 2026. Curioso, non? Por eso decimos que nós, como sempre, vamos a actuar por responsabilidade. Como llevo a dar a confianza a usted con un plan económico financiero cando ni siquiera me trae os presupostos? Como podo confiar en vostede cando ni siquiera me di o que quere facer no ano 2026 cos cartos do Concello? Sentido común, é o que aplicamos. Sentido común. Sí, xa sei que para usted facer uns presupostos non é sentido común. O que é de común para todo o mundo facer un presuposto, ver o que vai a facer, o que vai a gastar, o que non vai a gastar, eso que é o sentido común para vostede non é. Para vostede o que é que nos lle aprobemos isto para salir do paso e para salir do problema que ten. E é como funciona, e como vai sacando as cousas, e foi todo o que lle fomos relatando anteriormente. Que ten un problema cunhas axudas escolares e vai a ter a 20 ou a 30 pais encima. Que máis dan os plazos? Aprobamos todo e pa diante. Oiga, se houve un erro, o mellor habrá que volver a sacalas, decirlle que teñen que volver a presentar a documentación, explicarlle ben as cousas e aprobalas. Sentido común. Que temos unha ordenanza que é ilegal e que estamos poniendo en risco a xente que o pide? Ode, vamos a ver a maneira de solventar eso e que a xente non este ano tras ano na mesma situación. Facémolo? Non. Non aplicamos o sentido común. Balón pa diante e que pase o que teña que pasar. E se pasa, despois a culpa será dos outros e do diálogo e de non sei que. Mire, non.
Como decimos, nos vimos sempre actuando con responsabilidade, actuando con sentido común, e iso é o que estamos facendo. Usted ahora mismo intentou vincular todo para intentar confundir os veciños e intentar decir unha cousa e outra, pero nós nin en ningún momento lle dixemos que íbamos a aprobar o Plan Económico Financiero e nin tampouco a proposta que fixemos foi en relación con Plan Económico Financiero, senón que o punto que se discuteu nesa xunta de portavoces en relación ca piscina. Por lo tanto, non veña confundindo a xente, nin veña falando de diálogo ou de determinadas cuestións. Nos, en relación ca piscina, sacala adiante, foi unha proposta que tiñamos aí. Como decimos, usted xa nos trae un proxecto de piscina que nin siquiera foi falado nin consensuado, polo menos con esta forza política, entendo que co Bloque Nacionalista tampouco, nin a súa ubicación, nin a súa dimensión, nin nada absolutamente, sino que ustedes fixeron o que dieron a entender, deronlle uns datos técnicos, filtraron e trouxeronos aquelo para que nos o viramos e ala, e de tirando con isto que tal. Mire, as cousas non se fan así, usted sigue empeñada en facelo así, sigue empeñada en intentar seguir enganando a xente, pero nós non estamos nesa cuestión. Pode repetir o que queira 50.000 veces, como fan, pois a ver se así vai quedando, pero a realidade é a que e nos, como decimos, temos moi claro o que dixemos, o que non dixemos e o que é o sentido común e o que ven en relación cos remanentes. Vénega. Eu sí que digo que vostede faltalle talante. Faltalle talante porque hai outros exemplos. E o que lle correspondería facer, como fan outras persoas noutros concellos, cando non se aproba algo, é salir daqui e vámonos poñer máis á obra, vou ver que podo facer para chegar a un acordo. E non hai esa vontade real. Vostede non ten esa vontade real. Vamos facer un exercicio de realpolitik. Que faría eu se fora concelleiro de Facenda, do Concello de Silleda? O que faría para aprobar o Plan Económico Financiero é reunirme coas restantes forzas e diríelles que necesitades para chegar a un acordo, que buscades. Que vamos a chegar a un acordo, facede propostas, eu vou vos decir hasta onde estou disposto e vamos a cruzar as liñas, a ver quen pode ceder. E rapidamente tería un acordo. Vamos, eu creo que vostede teno facilísimo porque di que está estudando, está facendo as propostas que lle facemos, ten en bandexa chegar a un acordo co BNG e xa estaba o asunto resolto. Volvo a dicir, xa lle dixen a última vez, tiña facilísimo, é que teno facilísimo e vostede empeñase e di que todo o mundo estamos en contra súa. Non será, si pensa que tiña un acordo co PP non o ten, si pensa que chega a acordos co Bloque, o mellor vostede está errada na percepción que ten de cando dialoga e cando di que teñan acordos. Vostede non sabe como concluir un acordo, como cerrar e como falar. Xa digo, insisteu a miña compañeira, temos vontade de negociar. Temos unha proposta que vostede parece ser que está de acordo con esas propostas. Iba a dicir unha cousa, pero é que, mira, máis fácil é imposible, Estamos yo poñendo en bandexa para firmar un acordo e ter o PEF aprobado a semana que ven. Pero vostede non quere. Bueno, vostede verá, vamos facer outro exercicio de realpolitik. Vostede di que quería, a súa intención era amortizar 1 millón de euros en débeda. Vamos a ver, pero, o sea, a quen están enganando? Todo isto comezou fai 2 meses, no pleno ordinario de marzo, cando traen, sin falar con ninguén, un plan económico financiero a aprobar, sin falar con ninguén. Chegou aquí este pleno, foi a primeira vez que o vimos, bueno, a comisión previa. E sin falar con ninguén, esa proposta que traía, 500 millón de euros, non 1 millón. Bueno, para ter a proposta de amortizar 1 millón, algo xa empezaba mal, E logo de votar en contra dese 500 millón, nós votamos en contra e dixemos ese mismo día no pleno, estamos dispostos a dialogar. En base a eso, fixemos unha proposta, abrimos canales, sempre que se nos chama, sentámonos a falar. Está fácil, podemos firmar un acordo mañá onde vostede di que non hai solución para algunha das cousas que propoñemos, outras sí, bueno, pues fagamos as que se poidan, xa faremos nós cando gobernemos as restantes, pero nada, non hai maneira de con vostede sentarse e chegar a un acordo e normalizar unha situación política. Ten un ego tan grande que parece que ten medo de que o Bloque leve algún rédito desas actuacións e xa está. Eu vou rematar simplemente facendo unha petición ou unha proposta.
tanto quere amortizar 1 millón de euros, traiga ao próximo pleno amortizar a cantidad restante. Se de verdad quere, traerá, non? Ou quere deixar eses cartiños aí, esa caixa parada? O normal, o responsable, será amortizar eso, pagar menos intereses e ser responsable coa seguinte corporación. Esa é a proposta que lle fago. A ver, o que non é coherente nin é de persoas con talante é votar a favor dun préstamo para facer obras e que despois se vote en contra do plan técnico que exixe a lei porque están esas obras en marcha. Eso é a falta de talante. Eso é a falta de coherencia. É un negocio hasta donde podo negociar. Eu vou a xuntas de voceiros, falamos, e os voceiros se levantan e digo, como quedamos? Bueno, xa miraremos. E chego ao pleno sempre sin saber que é o que van a votar. Pasou co presuposto, pasou co lixo, pasou con todos. Vostedes nunca me falan con claridade de que é o que van a facer nos plenos. Nin uns, nin outros. Vostedes, o BNG, polo menos, ainda votan nas comisións informativas. O Partido Popular se abstén en absolutamente todos os asuntos que van a esas comisións. Polo tanto, eu nunca sei que é o que vai a pasar en estes plenos. En todo caso, volvo a repetir. Nos presentamos o PEF a primeira vez, e yo dixen no pleno pasado, quizáis na confianza de que o tratarse dun documento estrictamente técnico redactado estrictamente polo interventor non tivera que pasar ningún tipo de... non tivera que ter ningún tipo de problema. A proposta que facía o interventor en aquel caso era 500.000 euros para amortizar, 500.000 euros para deixalos na caixa do Concello para non ter que sacar un crédito puente que temos sempre, por se acaso temos problemas de liquidez. Eso foi o que trouxemos. Se votou en contra. Se votou en contra. E eu, o primeiro que fixen foi salir de aquí, en esa realpolitik que dice vostede, convocar unha xunta de voceiros. Convocar unha xunta de voceiros. Na que lle trasladei que se o problema era que, como tiñamos acordado, que para pagar o préstamo que se sacara se levara todo o remanente a amortización ou o pagamento de cofinanciacións de obras, que non había ningún tipo de problema por facer un plantexamento paralelo que se fixo nun primeiro momento e modificar o PEF para que todos os cartos remanentes se destinaran a amortización. Se eso é o que me están plantexando encima da mesa en este momento, se les digo que sí, porque foi a miña primeira proposta. A miña confianza, a miña posición cambiou, mudou despois cando o Partido Popular fai unha proposta que tamén me parece a caída, que era destinar eses cartos para poder facer a piscina. Pois non pasa nada, destinámolos. É unha maneira de atrasar o gasto. Non hai ningún tipo de problema tampouco, e acepteina. Non me poden falar a min de falta de talante. Acepteina. Agora veño aquí e o que me levo é un no. Pois non hai problema ningún. Señora secretaria, convocaremos un pleno no menor tempo posible extraordinario ca proposta que, en principio, creo, e volvo a repetir, creo, porque non estou segura, que acordamos en este pleno de poder amortizar o 100% da liquidación, perdón, o 100% dos remanentes da amortización dos préstamos. Interventor, se pode facer? Sí? Non? Amortizar. Como este? Con el importe restante? Sí. Pois ya está. Votos a favor da... Non, xa cerramos o debate. Votos a favor da proposta? Abstención? A ver, votos a favor da proposta? Sí. Tamén podemos modificarlo ahora e poner el importe de literais, ¿sí? Podemos. Hombre, si hasta el límite de remanente de tesorería, si queréis, acabamos antes. Si es lo que dices que quieres. Pero eso significa modificar el PEF o no? No. O sea, modificamos ahora esto. ahora el PEF ya se votó. Yo digo, si es para convocar otro pleno para hacer el resto... Pero pues hay que aprobar el PEF. Es decir, sí, el PEF habría que aprobarlo igual, pero ya si me dices que haga no, pero yo te digo, si quieres hacerlo todo junto ahora. No, pero lo que tiene que venir, es decir, si este acuerdo se falla así, si se deba todo remanente, es para aprobar el plan económico financiero, si no, no. ¿Sí? Sí. Nos, con respecto ao uso dos remanentes, sí estamos de acordo en que se amortice o máximo de débeda posible, foi o que dixemos.
para aprobar, se quere aprobar o PEF, o Plan Económico Financiero, que é un documento político onde que vostede se empeña en decir que é técnico, porque, claro, se vestimos todo de técnico, tal vez podemos que gobernen os técnicos e prescindimos do seu salario, dos seus 50.000 euros de salario. É un documento político que é onde se definen criterios e os políticos teñen que marcar os criterios que deben seguir eses documentos. Claro que sí. E terán que despois sentarse con os técnicos e ver cales son os límites. Pero é un documento político. Pero vamos a ver, que vostede, que leva 20 anos sendo alcaldesa, diga que non é un documento político, xa é tratarnos de tontos. Non, é un documento político, claro que sí. Entón, se quere sentarse a aprobar o PEF, esa é unha cousa aparte onde estamos dispostos a sentarnos e chegar a un acordo. Estamos de acordo en modificar agora esta modificación de crédito e poñer que se amortice 1 millón de euros de débeda. En vez de 1 millón de euros 8.000, 1 millón de euros que é o remanente disponible. Están vostedes de acordo? Facémoslo, claro que sí. E se queren aprobar un PEF, podemos sentarnos a dialogar sobre medidas concretas, porque por que temos que darlle un cheque en blanco a vostede para gastar, para aprobar o PEF, que vostede está facendo obras, non hai un orzamento aprobado. Aquí non temos control, este órgano non ten control sobre as obras que está facendo, si sobre os gastos que está facendo, porque non hai un orzamento. E temos que esperar a liquidación do orzamento deste ano, que será o ano que ven, un mes antes das eleccións, para saber o que está sucedendo. E que non ten carta branca, quere aprobar un PEF, terá que negociar políticamente. E se quere ahora modificar este acordo, estamos de acordo en que se amortice 1 millón de euros. Se de verdad quere amortizar 1 millón de euros, fago. Veña, vamos, votamos a favor. Ten un acordo en bandexa. Tanto que di que non temos acordo, vamos votar a favor. Xa yo anticipo, se é o que lle preocupa. De verdade que se o que queren vostedes é unha foto dicindo temos un acordo político para despois poder salir, como dir sempre, que todo se fai gracias a vostede, pican en hueso duro. Sinto moito. Non, como non vas a querer, Gerardo, como vas a querer que o que queredes sempre? Pican en hueso duro. Se queren vostedes asinar, acordar aquí que se amortice a totalidade dos remanentes, falaremos nun próximo pleno. Se levanta, votos a favor da proposta, unanimidade. Sí, claro. Y una fuera del orden del día, la moción del bloque para se cogió con plan de limpieza. Sí, pero un segundo tengo yo mismo. Seguinte punto do orden do día, estamos co tema da acción de contas das resolucións da alcaldía desde a 245-2026 a 482-2026, que entendo que se non hai problemas debatiremoslo cos asuntos de rogos e preguntas. E despois temos o período medio de pago e morosidade, o primeiro trimestre de 2026, que se alguén quera facer algunha aclaración ao respecto. Ben, pois temos unha moción fora do orden do día do BNG para a execución dun plan urxente de limpeza en profundidade das beiras rúas dos cascos urbanos de Silleda e da Bandeira. Temos que votar, primeiro se procede a incorporación do asunto no debate, porque é un asunto sin ditamen, de novo, presentado fora de plazo de presentación ordinaria das mocións, e que en todo caso corresponde máis a un rogo con a moción, pero ainda así, polo talante tan pouco dialogante que ten este goberno, vamos a incluílo exactamente igual, a pesar de ser un rogo, como debate, como moción en este pleno. Votos a favor? Unanimidade. Ten a palabra o BNG. Agradecer en primeiro lugar este talante tan bo para poder incorporar esta moción á orden do día. Agradecemos yo de verdade, ainda que isto fora un simple rogo, porque en verdade a importancia este Concello xa vemos que lle dá pouca. Nós, dende o BNG, traemos unha moción para a execución dun plan urxente de limpeza en profundidade das beiras rúas, tanto nos cascos urbanos de Silleda como de Bandeira. Nos últimos meses, especialmente tras este inverno con tanta choiva, pois a limpeza das beiras rúas veuse agravada e dá unha imaxe generalizada de sucidade e deterioro superficial.
En numerosas zonas pódense ver que hai presenza de manchas ennegrecidas, de barro e de outro tipo de residuos que afectan especialmente a estética e o cuidado dos espazos públicos que deberían ter nun concello. Trátase dunha sociedade que está bastante incrustada, que non pode ser eliminada mediante os labores ordinarios de limpeza, sendo necesario o uso de maquinaria específica de hidrolimpeza a presión para a súa correcta retirada. Compre salientar que en determinados tramos sí que é certo que as beirarrúas están un pouco mellor, iso tamén é gracias aos veciños que diante dos seus comercios ou das súas vivendas levan a cabo un traballo de limpeza, a veces sin ter a responsabilidade nin ter por que facelo, e por todo o anterior faise necesario que o Concello de Silleda adopte medidas inmediatas para recuperar o correcto estado das beirarrúas e garantir un espazo público limpo e acorde coa imaxe que merece o municipio. Porque temos que dicir que agora, xustamente nesta semana, e a Semana Verde, Silleda vai acoller moitas persoas que van vir non só do resto de Galicia, senón de España ou a nivel internacional, e a verdade é que dar unha boa imaxe é o primeiro para ter un bo concello. Polo tanto, propoñemos ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Goberno municipal a executar un plan urxente de limpeza en profundidade das beirarrúas nos cascos urbanos de Silleda da Bandeira mediante o uso de maquinaria de hidrolimpeza adecuada. En segundo lugar, que dito plan abranga a totalidade das rúas e zonas peonís, dando prioridade àquelas que presentan maior grau de sucidade. E, por último, establecer un calendario periódico de mantemento en profundidade, co obxectivo de evitar a acumulación progresiva de sucidade e garantir o bo estado continuado das beirarrúas. Quero rematar solamente dicindo que espero que todos esteamos de acordo, porque me parece que é algo de salubridade, é algo esencial dentro dun concello, e xa me adianto a posible resposta que poida ter, porque como todas as mocións que presenta o BNG, hai tres respostas posibles. Unha, que non traballásemos ben a moción é pequena, probablemente non sea o suficientemente traballada para este goberno. En segundo lugar, que isto custa moito diñeiro, e en terceiro lugar, que xa están traballando nelo, que a verdade é que das tres opcións sería a que máis me gustaría escoitar. Por parte do Partido Popular? Sí, bueno, nos, en relación con esta moción, nos consideramos que é unha moción, non robo. O que lle gustaría ao grupo de goberno é que viñéramos con robos para rogar e que faga cousas e despois el decide si ten a ben ou non facer o que pedimos. Pero unha moción é outra cousa. Unha moción é unha proposta que se trae ao pleno polos grupos políticos ou por iniciativa veciñal para que se debata e para que se adapten acordos que deben de ser vinculantes para o goberno municipal. Por lo tanto, é sustancialmente distinto. E eu, o que están facendo vostedes, entendo, como fixemos nós moitas veces, non son robos, sino son propostas para o seu debate e a toma de decisións, aínda que despois o goberno os entenda como robos e faga caso omiso do que se lle plantexa. A nós parecenos ben, entendemos que realmente hai medios humanos e materiais para poder facer o que están propoñendo. É certo que a limpeza moitas veces deixa que desear, volvemos ao de sempre, salvo que estemos en ano preelectoral ou ano electoral, no que entonces vemos como se limpia todo sin tal e se botan horas e horas sin que haxa escasez de agua ou que pase. Entendemos que esos deben ser traballos sostidos no tempo e que son necesarios facelos de maneira recurrente e non como se fan por parte do grupo de goberno. Por lo tanto, totalmente de acordo ca proposta que se plantexa. Eu sento unha aclaración, porque parece que éramos aquí 20 anos algúns, ou algúns moitos menos, pero non sabemos distinguir. Unha moción é unha proposta política, de acordo, que se somete ao pleno para o seu debate e a súa votación, e que sirve para instar a outra administración, sirve para fijar unha posición política, pedir unha actuación municipal ou para unha iniciativa dentro das competencias do Concello. Vale. En este caso, é rogarnos que limpemos as calles, que é algo que, como ben decía a señora Rei, pois é algo que se fai de maneira continuada non este ano, ao largo de todos os anos. Se fai sempre cando se incorpora o personal do Plan Concellos, do Plan máis Provincia, perdón, sempre. E a xente que se utiliza para limpiar as rúas, que se acaban de incorporar agora, e que xa están limpando. E que non sei se vostedes non nos viron, pero limpamos as plazas dos parques,
estamos limpando onde están todos os accesos a Silleda para retirar as ervas, tratamento necesario, indispensable, para poder despois limpar con hidrolimpiadora. E que están vostedes pedindo algo que se fai de maneira recurrente todos os anos sen necesidade de que ninguén o solicite. A capacidade técnica e de personal que temos. Por lo tanto, non ten para nós ningún sentido esta moción. Salvo, de novo, que queran vostedes sacarse a foto e despois decir que este ano se limpia grazas a que vostedes fixeron unhas pintadas no chan. Segundo turno. Sí, bueno, discrepamos no que entende a alcaldesa, pero bueno, nos vémolo claro. Entendemos que tampouco foron unhas pintadas, sino que foi simplemente, por decirlo así... É un error, porque o segundo turno debería ter empezado a secretaria e teñen que empezar o Bloque Nacionalista Galego. Volvo a insistir en que só queremos a foto. Está un pouco obsesionada cas fotos. Non sei se é a necesidade de vostede quererse sacar fotos ou a necesidade de que nós nos salgamos sen absolutamente ninguna foto, porque é certo que nas redes do Concello se nos poden cortar antes de salir nun vídeo, xa nos cortan. Pero bueno, con respecto a isto, bueno, ao final respondeu unha das tres opcións que eu propoñía a este pleno, non nos sorprende. Sí que é certo que hai rúas que, home, desde as festas de Silleda do ano pasado non se volveron a limpar, pero claro, hasta que non se contrate a esta xente e estean traballando, pois esperemos que vayan limpar a día de hoxe. Claro, non sei se nós vimos aos traballadores. Bueno, eu ando bastante polas rúas, tamén vostede podería sair e mirar un pouco para os zapatos e vería a sucidade que teñen algunhas rúas, que non é dun inverno moi chuvioso, nin é de que caerá algo nun momento concreto. Pero, bueno, este rogo, como vostede lle chama, aquí o deixamos e a xente pois xa verá se é unha petición ou é algo que xa están facendo vostedes. Por parte do Partido Popular? Sí, bueno, nos en relación con esta moción, e xa que saiu tamén o tema das ervas, nos traémoslo como un rogo, pero bueno, xa vamos a limpar aquí. Realmente, como se utiliza os operarios que se incorporan a plantilla municipal, pois neses reforzos, ben pola Xunta, ben pola Diputación, pois realmente ao final é normal que o Concello pois o teñamos como temos, non? Ao final vemos que é realmente unha utilización totalmente ineficaz dos recursos que temos por non facer moitas veces pequenas inversións e moitas veces, bueno, pois incluso quedando mal con moita xente, pero como decimos, ao final nos entendemos que é unha realidade que está pasando no noso Concello e por eso tan acaído traer estas mocións precisamente para instar ao Goberno que faga aquelo que non fai e que debería de facer. Peche da moción. Pois vamos a votar logo. Votos a favor da proposta? Abstencións? Votos a favor do Partido Popular e o BNG e abstencións do Partido Socialista. E abrimos o turno de rogos e preguntas xa, non sei se... Non sei se todo xunto, xa o comentei antes, sí. Debatimos todo xunto como comentábamos antes. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, xa nos deixou, por desgracia, claro, neste pleno que o que lle interesa a vostede e nós o que lle pedimos é que, bueno, que se deixe un pouco de tanta foto, de tanta historia e que realmente se poñan a traballar e a facer as cousas de verdad para polo ben dos veciños. Bueno, está ben que nos dé as respostas, di que as arquetas non producen incomodidades, arquetas que quedan mal feitas nas obras que despois non se lle manda ás empresas reparar e que cando pasan os coches sobre de noite pois fan moitísimo ruido. Bueno, pois se non producen incomodidade, non producen incomodidade, xa está. Os veciños que o din, pois tampouco non eso. Eu creo que sigue faltando a farola baixando, non puseron estes días, bueno, pois o outro día ainda estaba o cono ali. Nos volvemos a facer un rogo, os horarios dos plenos. Ao final vemos como
Este pleno que se tiña que haber celebrado o viernes pasado pola mañán non se pudo celebrar porque había pois algún membro da corporación que tiña algún inconveniente para poder acudir. Nos isto levámoslo dicindo moitísimo tempo. Tamén é certo que nesta ocasión un membro ou outro membro desta corporación tuvo que modificar unha cita médica que tiña para o viernes pasado porque contábamos con que iba a haber o pleno. Non podemos estar a expensas de cando veña ben ou cando veña mal. Está claro que polas mañás, sobre todo para a xente que non nos dedicamos profesionalmente á política, non é unha boa decisión manter o horario dos plenos. Por lo tanto, solicitamos que se volva a reconsiderar esa toma de decisión, tanto polo Bloque Nacionalista, porque ao final tamén o lunes non se puido levar a cabo porque había tamén incompatibilidades co traballo e ao final é un trastorno para todos. Nos entendemos que non ten ningún sentido o que estamos facendo e, polo tanto, que se volvan a trasladar as tardes como se facían ou como se acordara ao principio da legislatura. Refírenos tamén ao mal estado das pistas de monte que hai en Grava, que é necesaria unha actuación, dado que xa están totalmente intransitables e, polo tanto, rogar que se faga algunha actuación para mellorar o estado e que podan ser accesibles polos veciños. En relación, en Taboada, refírenos os veciños tamén que hai un bache bastante pronunciado na zona da Regueira, co cual que se actúe de maneira o máis rápido posible para poder solucionala. O Parque de Laro tamén nos entendemos que está ou debería estar rematado. A estas alturas non temos conocimiento de si se rematou a actuación ou non. Gustaríanos que se nos dixera cal é o estado desta obra, se está rematada ou todavía está en curso despois de todos estes meses. O que comentábamos en relación cas ervas, ao final vemos como andan os operarios municipais arrancando erva a erva polas aceras. Está moi ben para que os vexa a xente e que, parezca como que fan algo, pero realmente o que fan é o efecto totalmente contrario, porque o que se ve é que realmente unha pérdida de tempo e hai unha utilización totalmente ineficiente dese persoal que ten o Concello. Hai máquinas, hai medios para poder facer e adiantar moito máis o traballo e poder ter o Concello nunha moito mellor situación da que temos e, sin embargo, non sabemos por que non se toman esas decisións. Trasladousnos tamén por varios veciños de Silleda, problemas con que están vendo bastantes ratas polas rúas, incluso outro día no colexio parece ser que había algunhas por ali. Entendemos que se debe levar a cabo algunha actuación para facer unha derratización e sobre todo ver cal é a situación na que se encontra ahora mismo, sobre todo tanto o centro urbano de Silleda como de Bandeira. Despois, o outro día vimos como se estaba poñendo unha das señales que se instalaron nos distintos centros educativos e o que vemos é novamente a maneira de actuar por parte do Concello e de como se planifica o traballo. Esas novas zonas para paradas puntuais nas horas de entrada e saída do colexio teñen un horario moi restringido. Sin embargo, por este Concello decideuse ir a colocar esa sinal xusto ás 8:30 na hora de entrada, ocupando toda a zona de aparcamento. O que pedimos é unha maior coordinación, unha maior sensibilidade e organizar o traballo, porque realmente isto é un sinsentido. Recibimos tamén moitas queixas de varios veciños, basicamente polo parque canino. As ervas alcanzaron un tamaño que parece ser que outro día un veciño perdeu ali un can e ainda anda buscando no parque canino, porque nin se ve. Gastamos moito en globitos, en facer propaganda, en poñer un cartel grande, pero despois non facemos nada máis. Eso é o que ao mellor se ten que mirar este goberno municipal. E despois vimos tamén en relación ca visita de familiares de Manuel de Pazo á vila de Bandeira,
que non se trasladou ningunha invitación ao resto de membros da corporación. Entendemos, bueno, nesa obsesión que ten a alcaldesa por facer as fotos ela sola, que está moi ben, pero, sin embargo, tamén debería ter en conta que, ao final, isto é unha institución, que estamos falando de todo o Concello, estamos falando de xente que ven a visitar unha instalación que leva o nombre dun antergo deles, e, polo menos, por respeto hacia esa figura, por respeto hacia eses personas, eses familiares que veñen a velo, debería trasladarse ao resto de membros da corporación para poder acompañar e, polo menos, mostrarlle o seu respeto hacia esa figura como foi a de Manuel do Pazo. Sin embargo, bueno, pois, como decimos, o que xa nos deixou claro hoxe cas fotos, donde pican en oso o resto de grupos e non vai a consentir que nadie lle quite a vostede unha foto, pois realmente o que está facendo é facer que a imaxe do noso Concello moitas veces sea unha imaxe bastante lamentable e moi mellorable e da que algunha xente ao final se acaba levando unha mala imaxe precisamente por esas ansias da foto. Benega. En primeiro lugar, queríamos facer un rogo, que aquí falouse moito de diálogo e mencionouse as xuntas de portavoces. Esqueceulle mencionar unha xunta de portavoces que convocou vostedes en ter en conta a disponibilidade do resto de portavoces dos partidos políticos e, polo tanto, ao final non se pudo levar a cabo por incompetencias co traballo tamén que temos. Entonces pedíamos encarecidamente, porque creo que pola miña parte falo por min mesma e desde o meu grupo político, sempre estuvemos dispostos a mirar as horas, a adaptarnos sin ningún tipo de inconvinte, que polo menos faga o esforzo de consensuar todas as horas que hai dispoñibles, porque recórdolle que nós tamén temos outro traballo, a parte disto, non temos unha dedicación exclusiva, entón, pois, melloraría moito a situación. E despois queremos facer 3 preguntas sinxelas. Unha delas xa nombraba o Partido Popular, o tema das ratas tamén nos chegou a nós, sobre todo ali na zona onde se establecen as festas de Silleda. Entón queríamos preguntar cando foi a última desratización que houve no Concello de Silleda, cantas se fan o ano, e se ten previsto, como ben preguntaron tamén, facer algunha este ano. En segundo lugar, queremos preguntar á Concelleira de Benestar cantas horas ten concedida a Xunta para o servizo do SAF de Silleda nos primeiros 5 meses do ano e cantas foron as horas reais de servizo que prestaron as traballadoras. E, por último, volvemos a recordar que en outubro do ano pasado se aprobou unha moción con carácter urxente para aprobar a baixada do IBI, que se comprometeu a estudar esta baixada antes de finais de 2025, porque non daba tempo a estudala, pero estamos xa a metade de ano de 2026 e non sabemos nada. Non sabemos se temos que ir nós e convocarnos a xunta de voceiros para falar do tema ou comunicarlle nunha xunta de voceiros cando vostede a convoque aleatoriamente ou unilateralmente, ou se vai esperar hasta o ano que ven para vender esa promesa da baixada do IBI antes das eleccións. Vou contestar dúas cousas, o resto vamos contestar todas por escrito, pero en relación aos horarios do pleno, só lle comentei a Ignacio que se calquera, outro día na xunta de voceiros, que se calquera concelleiro ten algún tipo de dificultade cos horarios por asistencia médica, por algo que sea, tal, por favor, comunicádelo, porque non hai ningún tipo de problema para poder modificar os horarios. Non sabíamos nada que había unha persona do Partido Popular con a cita médica concertada para ese día, pero creemos que o importante non hai ningún tipo de problema por modificarlas. Despois, eu non sei a que xunta de voceiros se refire vostede que tal, eu teño estado revisando aquí os WhatsApps, en todo momento comuniquei con vostedes os horarios, incluso en aqueles puntos onde había dificultades de conexión entre os horarios de Ignacio e Maloboso, porque Gerardo non podía vir, incluso falamos de novo de volta para poder facelo, é dicir, que facemos sempre por unha cuestión, pero unha cuestión non de respeto político, sino unha cuestión simplemente de cortesía social. Entón, indicarlles nada máis que a derratización das ratas se fai de maneira periódica e habitual. Neste momento xa está derratizado todo o subsuelo de Silleda da Bandeira. O resto aconteceu por escrito. Gracias. Levanta a sesión.